Saúdos de novo, volvemos xa en tempo de entrevista. Hoxe no Preguntoiro recibimos o presidente da Cámara de Comercio, unha entidade que está especialmente preocupada polo futuro do aeroporto de Lavacolla. Tanto que hoxe mesmo celebra un foro cívico no que participan outras organizacións para analizar cal é a situación da nosa terminal e para propoñer algunhas medidas para mellorar a súa rendabilidade. Disto imos falar hoxe con Jesús Asorei. Boa noite, benvido. Hola, boa noite. Dicía que están vostedes especialmente preocupados polo futuro de Lavacolla, polo futuro e polo presente, e non son os únicos, non? Póñense vostedes á fronte deste foro cívico no que están representadas outras entidades importantes da cidade, non? Bueno, sí, donde está representada pois prácticamente todo o tecido empresarial, cívico, social, de colegios profesionales, etcétera. É dicir que, bueno, pues está representado, se pode decir que casi o 100% de todas as forzas cívicas da cidade de Santiago. En algúns casos, bueno, pues, é dicir, hai entidades que superan o ámbito da cidade de Santiago, como é a propia Cámara e como son outras institucións, non? Iso demostra que hai preocupación, non, na cidade pola situación de Lavacolla, por como se ve o seu futuro, o futuro da nosa terminal. Pois, sí, hai preocupación por a situación de Lavacolla desde a cidade de Santiago e, ademais, bueno, pois, desde o prisma de a rentabilidade do propio aeroporto para a comunidade autónoma e incluso para o noroeste peninsular. É dicir, que queremos que o aeroporto de Lavacolla ten que ser un referente a nivel de Galicia, ten que ser un dinamizador da economía de Galicia, lóxicamente da economía de Santiago, e incluso un dinamizador da economía do noroeste peninsular, non? Entonces, bueno, pois eu creo que hai que buscar fórmulas, modos e traballar en conxunto para lograr isto. Estamos en épocas de crisis, pero, bueno, isto non pode ser un motivo de conformismo, porque temos outros aeropuertos a nivel de España que, é dicir, que non teñen estas caídas que estamos tendo a nivel de Galicia, en que o aeroporto de Santiago é o de menos caída dos tres aeropuertos, pero é moi preocupante. E, por outro lado, temos un aeroporto moi próximo, como é o Porto, que sí que ten crecimientos pois de dúas cifras, entonces, bueno, pois quere dicir que algo estamos facendo mal, non? Bueno, cando se lle pregunta, sabe vostede, ás autoridades municipais por esta caída de pasaxeiros de Lavacolla no ano pasado, que pechamos 2012 con 11% prácticamente de pasaxeiros menos, pois sí que salude continuamente a crise. Dice que estamos, pois, levando non tan ben como outras terminais españolas, pero, bueno, que non se podía esperar nada mellor tampouco. Bueno, eu creo que se podría esperar algo mellor. É dicir, cando se baixa, en calquer tipo de negocio, cando se baixa, é dicir, a situación é preocupante. É dicir, hai que buscar novas fórmulas de compensar. Moitas veces as fórmulas non compensan o 100% da caída, pero compensan unha parte. É dicir, se nos conformamos, pois resulta que as caídas primeiramente serán incluso moito maiores, e xa digo, temos que ver que temos entornos e temos outros destinos, pero temos entornos, xa digo, como algo moi próximo, que o temos aquí ao lado, que é o Porto, que sigue crecendo. É dicir, entonces, está nunha situación de crisis peor que a nosa, é dicir, porque isto non nos pode encher de satisfacción que Portugal teña unha crise superior á nosa, pero iso quere dicir que se o único factor da caída fora a crisis, pois resulta que o aeroporto de Oporto tendría unhas cifras de caída superiores incluso ás nosas. E cales cree vostede que son as outras razóns para que Lavacolla perda pasaxeiros, ademais da crise? Bueno, pois as razóns son unha falta de unha política aeroportuaria a nivel de Galicia. Bueno, pois cando falamos desto, a propia administración reconoce que é unha asignatura pendente que ten, pero, bueno, pois quere
é dicir, compensar e facer unha política de consenso cos tres aeroportos, eso non é posible. É dicir, non é posible desde o momento en que cada aeroporto ten unhas características e ademais os aeroportos non lles queda máis remedio que competir entre sí. É dicir, o aeroporto de Santiago ten unhas circunstancias distintas aos outros dous aeroportos, é dicir, ten unhas instalacións distintas aos outros dous aeroportos, é dicir, entonces hai unha serie de factores que o fan, en este caso, superior aos outros aeroportos, polo cual o tratamento ten que ser distinto. É dicir, porque se así fora, a nivel de Galicia temos uns puertos e diríamos que os puertos temos que facer un plan pos 3 ou pos 4 portos que temos, ou dos 3 importantes, que son Ferrol, Coruña e Vigo, e resulta que compiten entre eles. E compiten entre eles e están, é dicir, crecendo eles, é dicir, uns máis que outros, pero están tendo uns números positivos e incluso teñen políticas de gestión distintas. É dicir, os aeroportos teñen que ter unha política de gestión distintas porque o que non pode ser é que, precisamente agora en épocas de crisis, o que non podemos é pretender, é dicir, invertir nos tres aeroportos as mesmas cantidades os retornos son totalmente distintos e ademais teñen en uns aeroportos uns custos moito maiores, é dicir, que incluso ao mellor habría que pensar que fan casi inviable ou facer algún tipo de promoción nalgún deles ante o custo que temos. En cambio, hai outros aeroportos, como é o caso de Santiago, onde esos custos se abaratan moito. Entón, tendremos que valorar esas situacións. É dicir, non podemos dar e pensar que temos que repartir café con leite para todos, porque, hai quen seguramente non lle gusta ou non o necesita. É dicir, eu creo que temos que facer unha política diferenciada para cada un dos aeroportos. Eso é o que pedimos e, ademais, temos que marcarnos unha folla de ruta do aeroporto de Santiago. É dicir, o aeroporto de Santiago ten que ter unha folla de ruta a corto, medio e a largo plazo e temos que velo así e podemos colaborar cos outros aeroportos en temas que sean de interés e que sean de consenso pos tres aeroportos, como poden ser seguridade, como poden ser, outras moitas actuacións, pero o mellor, o que non podemos, non podemos decir que vamos facer un aeropuerto a Coruña ou Vigo, que vamos facer aeropuerto de carga, se resulta que a carga de Santiago é máis do doble dos outros dos aeropuertos. Ou non podemos decir que os vamos a especializar en negocios se o aeroporto de Santiago ten máis do 50% do movimento de pasaxeiros de Galicia. Entón, habrá que facer unhas políticas acordes precisamente cos tempos difíciles en que estamos e, se os outros, ao mellor, en outro momento era posible invertir máis en promocionar en que fora con menos rentabilidade, pero ahora mesmo temos que pensar na rentabilidade da promoción que facemos. Fala vostede de elaborar esa folla de ruta sobre o aeroporto de Lavacolla. Supoño que tamén un pouco ca vista posta no que se está a facer en o porto. É certo que a terminal portuguesa segue medrando, máis de 6 millóns de pasaxeiros o ano pasado. Por certo, tamén moitos galegos que foron a viaxar dende ali, o cal tamén nos debe dar unha idea de que algo falla, non? Pois, efectivamente, é dicir, algo falla. Primeiro, hai algo tan elemental como son as conexións. É dicir, que non podemos pretender ter un aeroporto activo se non temos compañías e se non temos conexións. Para iso hai que facer un programa a corto, é dicir, a medio e a largo plazo, para que esas compañías cheguen ao aeroporto e fagan máis competitivo o aeroporto de Lavacolla. É dicir, e é un aeroporto que, ademais, ten que ir en beneficio non só de Santiago, sino de todo Galicia, porque dos temas que temos é que temos unha caída de turismo. Temos unha caída de turismo, pero non podemos pensar en vender paquetes
a nivel internacional se resulta que non temos vuelos internacionales que enlacen esos paquetes co aeroporto de Santiago. É fundamental, é dicir, que non se pode pensar en que vamos vender, que unha mayorista nos venda como destino Santiago, se resulta que nós non temos solucionado o camiño máis fácil e máis curto para chegar a Santiago. Non sei se con iso está facendo certa crítica tamén a aposta que se está a facer dende o Concello, dende a Concellería de Turismo, por promocionar Santiago nos destinos internacionais cando hai estes problemas de conexións, que é unha das cousas que tamén se ten criticado. Sí, é dicir, lóxicamente hai que ver como se fan as promocións internacionais, e é certo que temos unha mostra, é dicir, temos unha mostra que ademais, é dicir, non é sacar ningún dato secreto, é dicir, que vemos que un negocio desta cidade, como é o Hostal dos Reyes Católicos, pois foi capaz de salvar a súa ocupación ante a caída do turismo nacional, pois precisamente con turismo internacional. Bueno, pois entonces quere dicir que algo estamos non facendo adecuadamente, porque non é que o destino non teña tirón, é dicir, que si ten tirón, é dicir, que unha rede turística como é Paradores a nivel nacional, pois é capaz de conseguir de que a Santiago de Compostela pois chegue un número alto de americanos, de alemanes, etc. É dicir, que, entonces, bueno, pois temos que facilitar esas posibilidades de que ese turismo chegue e teña máis facilidades para chegar á nosa comunidade. Despois, desde que chega á nosa comunidade, xa se repartirá por toda a comunidade. É dicir, é máis, podemos empezar a facer as promocións internas desde que situamos o pasaxeiro, é dicir, o turista dentro do noso país. E polo cual temos que, efectivamente, pois facer unha aposta, se é que se vai facer unha aposta por a promoción dos aeroportos, porque, bueno, se a mí me dicen que non se vai a facer nada pola promoción dos aeroportos a nivel da Xunta de Galicia, bueno, pois podrei dicir que iso que se debía facer de outra maneira, pero non podrei criticar, bueno, pois o reparto de fondos. O que si non estou, o que teño que criticar, si, pois é o reparto de fondos, porque o que non pode ser, xa digo, é que 1 millón a Coruña, 1 millón a Vigo, 1 millón a Santiago. Non, oiga, mire usted, non, porque habrá que ver o retorno e a rentabilidade dese diñeiro que se vai a invertir. Cita vostede... Non, cito algo que foi o que se fixo nos últimos anos. É dicir, entonces, habrá que ver a rentabilidade dese diñeiro que se vai a invertir. Estamos en épocas moi complicadas, entonces o que habrá que invertir, é dicir, o mellor hai que facer pequenas actuacións nos outros aeroportos, pero o que hai que ver é a rentabilidade. Canto vou a recibir eu? É dicir, para recibir 100 vou a invertir 10. Ah, non, bien. E para recibir 100 vou a invertir 120. Oiga, mire, creo que estamos por mal camiño. Non, entonces eu creo que iso é unha política de puntos de mira, porque creo que cando se trata de poñer un proxecto sobre da mesa para apoio a unhas institucións, é dicir, en este caso, a unha promoción de unhas infraestructuras, é dicir, a fórmula ten que ser a mesma para todos. É dicir, se alguén non pode emplear esa fórmula, é dicir, porque non lle é rentable ou non lle é viable económicamente, bueno, pois non podrá entrar dentro desa fórmula. Supoño que este foro, o obxectivo último tamén é chegar ás administracións, a quen ten as competencias. Claro. Non sei se xa houve algún contacto neste sentido para facerlle chegar as conclusións que se teñan neste foro e para que se tomen cartas no asunto. Falo tanto da administración local, no que ten que ver un pouco máis ca promoción, como da Xunta, que ten que ver as competencias en materia de aeroporto. Ou a folla de ruta do foro, que esperemos que hoxe quede o documento ultimado, é dicir, que o documento foi cas aportacións dos distintos membros do foro, houve quen fixo aportacións, houve algún que fixo máis menos, outros incluso houve quen
que pois, non fixo aportacións, pero, bueno, todo o mundo ten un borrador de proxecto, hoxe a noite ese borrador de proxecto pois seguro que tendrá algunhas modificacións, porque sempre suceden, e a partir de aí, bueno, pois eso será enviado aos partidos políticos, ao propio ayuntamiento, para que o faga seu, xunto co foro, para ser trasladado á Xunta de Galicia e para que ao mesmo tempo ser trasladado á AENA e ao Ministerio a nivel do Estado español, non? É dicir, iso é o recorrido que pretendemos facer con ese documento. É dicir, claro, incluso, bueno, pues, buscaremos vamos a facer algunhas propostas que ao mellor non sei se son posible, é dicir, se son viables ou non son viables, porque é dicir, hai aspectos que desconocemos, como poden ser aspectos da propia seguridade do aeropuerto, etc., pero incluso pois, algunhas propostas para a bella terminal, porque tamén non vemos que haxa propostas que arranquen, sabemos que o propio Ministerio, cando tuvemos algunha comunicación con ele, nos dixo que que esperaban propostas, que todo o que se nos ocurrira que enviáramos, pero bueno, que eles tamén estaban estudiando propostas, pero bueno, ao fin, vai alá pois, un ano e medio, non temos a instalación cerrada, nos tempos en que estamos un número de metros e unha instalación desa envergadura aí cerrada, pois creo que non produce beneficios para nadie. Non? Cal sería a principal proposta neste sentido? Hoxe a noite saldrá, é dicir, porque supoño que, ademais, supoño que aí, ao mellor, pois, hai máis de unha proposta, que incluso non ten por que ser unha proposta cerrada, pode ser máis de unha, e despois, bueno, pois habrá que ver e estudiar esas viabilidades desas propostas que se fagan. É un documento suficientemente aberto para que, lóxicamente, non é un documento pechado e cerrado, un documento onde se lle poden pois, añadir novas propostas, é dicir, vai ser un documento que as propostas son generales, é dicir, que non, porque, bueno, pues, o deixar a propostas concretas e demais, bueno, pues, habrá que despois estudialas e velas, unhas levarán máis tempo, outras serán máis fácil leválas a cabo, creo que é o punto de partida de que poñamos, xa digo, en valor unha gran infraestructura que temos, é dicir, con unhas prestacións de última generación, con unhas prestacións totales, pero claro, que non vale de nada se non somos capaces de multiplicalo, non? Bueno, pois a ver se entre todos, entre as súas aportacións e as ideas que esperemos tamén teñan os que mandan, pois finalmente o futuro de Lavacolla pinte un pouco mellor do que pinta na actualidade. Remátase o noso tempo. Moitísimas grazas, como sempre. Moitas gracias a vostedes. Un saludo para todos os espectadores. Bueno, pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Sigan vostedes, como lles digo, cada día atentos á información a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis información a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.